deixame facer un momento unha mini incursión para comentar unha nova película que saiu inspirada en videoxogos, que é o de Five Nights at Freddy's, que saiu, creo que foi esta semana pasada, saiu en época de Halloween en Estados Unidos, aquí non se tardou un par de días máis, que está inspirado no videoxogo Five Nights at Freddy's, tamén coñecido como FNAF. Non é o sitio este de electrodomésticos que venden videoxogos tal, non, é Five Nights at Freddy's. Se vos parece, vamos un poquinho do tráiler, comentámoslo. Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available. Yes. A security guard. I will take anything. This place was huge in the 80s with the kids. They shut it down years ago. The owner's just not ready to let it go yet. I will work and you will sleep. I understand. Give me your hand. All you have to do is keep your eyes on the monitor. Welcome to Freddy Fazbear's, where fantasy and fun come to life. Okay. En fin, tampouco vimos destripar todo o que ven sendo a trama. Entón, de onde sai esta película? Porque é verdade que sí que me sonaba, pero sempre o Five Nights at Freddy's nunca tiña moi ben ubicado. Sí que os monigotes soname, sí que en Rotten Tomatoes creo que estaba moi mala crítica de, digamos, de profesionais, crítica de medios, pero logo de que ven sendo do público subiron. Había un pouco aí de moita disparidade. Entón, fun vela onte, por se alguén non... Bueno, estás vendo aí un pouco as imaxes. Nesta, basicamente, fala dunha persoa interpretada por Josh Hutcherson, que era o que facía de Pita na saga esta de Los Juegos del Hambre, que, por diversos motivos, acaba aceptando un emprego de traballar de guardia de seguridade nocturno nun antigo restaurante que se chamaba Freddy's Fazbear Pizza. E ten que traballar de vigilante de seguridade dun sitio que está apagado, pero que o dono ten nostalgia, dinlle un poquinho eso, e nada, ten que quedar aí. A partir de aí, que pasa? Pois vemos que no Five Nights at Freddy's, bueno, no Freddy's, hai uns animatrónicos por aí que, bueno, pues poden levarnos a divertidas e curiosas aventuras. O xogo original, de que vai? Pois é un xogo que realmente dis, como adatas isto? Porque o xogo original era unha especie de Night Trap, que o Night Trap que basicamente ves cámaras de vigilancia e tes que ir nas distintas cámaras de vigilancia vigilando que eses animatrónicos non veñan por ti e te maten. Creo que é un pouco o concepto básico dos Five Nights at Freddy's. Entón, claro, é unha cousa tan básica de xogo. O que ten de icónico son as personaxes, os monigotes. Tal como se traslada a película, é unha película que, pau, que é o concepto básico, está bastante ben a nivel das personaxes, o argumento que traen. Digamos que as personaxes principais gastan aí un pouquiño, antes de meterte no que ven sendo a trama do xogo, gastan aí un pouco de tempo para explicarse un pouco o trasfondo, que ven cunha serie de traumas e demais, que fai que sí que non che parezan tan personaxes de cartón, que realmente tengas un pouco máis de profundidade. Entón, o que fai interesante é iso, que ademais mete unha cousa da trama cos soños, digamos, do protagonista, que se xunta co tema de que o soño se xunta un pouco con ese ambiente no que se mete no restaurante. Entón, esa parte está chula. Esta personaxe principal que traballa ten tamén a cargo a unha irmá, que non me entra moito máis detalles, pero bueno, sei o personaxe neno ou así o máis novo. Está guai tamén a relación entre eles. Entón, sí que che fai que a película empatices con eles, sintas un pouco, pois eso, que te preocupes o que lle poda pasar. A nivel de sustos, é unha peli para medios de 13, o que quere decir que non vai haber nada especialmente gore e demais, e que algún susto bastante destos de meterche unha cámara de repente o demais, que creo que no xogo tamén pasa un poquinho así, pero vamos a menos de corte rápido aí con un poquinho susto. Algún caeu, un monigote en concreto que aparece nun par de momentos que fíxome gracia. Pero en fin, eso, non esperedes unha carnicería, é unha cousa bastante elegante. De feito, algunhas das escenas destas así de, digamos, de mortes, bueno, dentro do que non pode ensinar, pois ten certa clase.
E a verdade é que iso é unha película que para que é o material base, que en principio non debería dar para moita cousa, sí que xera un interese ao longo da película, e creo que hai un traballo aí de non tirar co automático, senón de intentar facer un guión un pouco máis, expandindo un pouco máis o que ten a película. Donde vai un pouco o problema é ao final, cando intentan pechar un pouquiño todo o que pasa, e que hai cousas que non acaban de empastar e perden un pouco o sentido. Co bo traballo que se está facendo nas primeiras 2 partes da película, ao final hai algunhas cousiñas por aí que perden un pouco o sentido, pero como exercicio de peli terror, pues, está entretida. O sea, quero decir, de adaptación de videoxogo creo que está no lado bo das adaptacións de videoxogo, que últimamente, por sorte, estamos tendo bastantes boas, desde Detective Pikachu, as de Sonic sendo unha cousa básica, pero son pelis funcionais, a de Super Mario está ben, non teño aí un pouco perdidas a de Monster Hunter, creo que esa vai estar no malo, e a de Mortal Kombat, o remake que hubo, bueno, o reboot que hubo aí en 2022, creo que foi, teño un pouco perdida, pero bueno, incluso a de Gran Turismo, sendo un pouco unha cousa un pouco máis paralela, tamén unha peli que se deixa ver. Entón, creo que a nivel de películas creo que vai estar ben. E unha cousa que pasou con esta é que aparte non é que a peli, pois, ben, normaliña. Xa vos digo, eu creo que hai partes da cousa da peli que para min que están bastante mellor do que esperaba. Logo hai cousa que resolve un pouco daquela maneira. E o que está pasando é que está funcionando, pero de carai, a nivel Estado español creo tamén taquilla bastante boa co que ven dos últimos meses. Non é Barbie, pero quero dicir, a nivel Estados Unidos creo que convertiuse na terceira mellor estrela dunha peli inspirada en videoxogos, ou seja, por detrás de Super Mario e creo que por detrás da de Warcraft, da de World of Warcraft. O sea, a mellor estrela. O sea, que a nivel de cifras está sacando moi ben. Non sei se vai haber secuela directa disto ou demais, pero bueno, sendo unha peli que creo que costou 20 millóns e que xa que recaudou 75, creo que 150 millóns a nivel mundial na primeira semana, quero dicir, o sea, xa que se non pillan esta, van pillar máis cousas de medo e igual intentar adaptar, porque eu creo que bueno, están vendo que as últimas películas sobre videoxogos están funcionando ben, non era o problema que tiñan nos 2000, con cousas como Silent Hill, por exemplo, que Silent Hill non me parece mal a película, pasa un pouco desta que ao final descarrila un pouquiño, pero a de ambientación a primeira hora de Silent Hill é top. Se coñeces o videoxogo, eu creo que é interesante, porque creo que se caen unhas diferencias entre o xogo, creo que dá un pouco máis de corpo a toda a historia que intentan contar, aínda que logo ao final resolve un pouco, imos dicir as presas, con entrar en detalles, pero si cabe un pouco as presas e hai cousas que ou perdín o enlace ou non lle vexo moito sentido. Pero, en fin, pero a experiencia o de como van contando algunhas escenas e tal está chulo. Pero senón tampouco unha peli que digas experiencia cinematográfica, podese ver na casa con un pouquiño de luz apagada e máis tal, cando saen plataformas tamén creo que igual tamén pode valer a pena. Nada, pois isto sería un pouco o resumo do que me pareceu esta de Five Nights at Freddy's, que quería compartirlo con vos. Tamén se estades agora no YouTube, que subiremos tamén isto para ali, pois nada, tamén deixarei un comentario se avichedes ou se vos apetece, cosas de suscribir, Patreon, esta cousa de YouTube, que se nos aparece por aquí. Os do Twitch está flipando a quen lle fala este. No, a vos tamén.